provincia de Pontevedra, no corazón da comarca da Paradanta, existe un fermoso concello que estende as súas terras da man do impoñente Miño. No lugar no que este río convírtese en lazo de unión entre Galicia e a nosa veciña Portugal, iniciando a famosa Raya Húmida. Se chora con vaguas de cristal, se ti cantas, el canta súas teimas. Un concello onde a historia e a cultura deixaron as súas pegadas indelebles nas distintas ermidas, igrexas, pontes, torres e pazos que conforman o seu impresionante patrimonio material e inmaterial. Un concello rico no que as súas paisaxes naturais agochan recunchos nos que o tempo se detén para poder disfrutar da naturaleza en estado puro. Ven seguindo as diferentes rutas de senderismo que percorren estas terras, como visitando os diferentes miradoiros e demais maravillas que dan forma a este paraíso natural. Canta súas teimas, cando ríes arrastra ledicias cara ao mar, seu final. Un concello que aposta polo rural e por un futuro sostible no que podemos atopar terras fértiles e produtos propios de gran calidade gastronómica, moitos deles vinculados ao noso querido río Miño. Sen esquecer a súa selecta carta de viños e caldos con denominación de orixe, unha experiencia que permitirá disfrutar ao gourmet máis exixente. Un concello no que poder disfrutar co deporte, coa natureza, coa gastronomía, coa historia, onde poder levar unha vida tranquila e saudable en compañía dos teus. Se chora con vaguas de cristal, se ti cantas, el canta súas teimas, cando ríes arrastra ledicias cara ao mar. Este concello é crecente, os ollos do Miño. Mira quen me dera ter os ollos do Miño, mira quen me dera estar na alma do